El presidente de la Diputación de Ourense, Manuel Baltar, y la alcaldesa de Oimbra, Ana Villarino, presentaron este jueves en el Centro Cultural Marcos Valcárcer la 20ª edición de la Feira do Pemento de la localidad, fiesta declarada de interés turístico de Galicia. Un produto de excelente calidade que, como vedes, xa conta con personas, con explotacións que se adican a distribuíla e a comercializala co certificado de orixe correspondente, o cual lle engade un plus a un concello cunhas inmensas posibilidades non só gastronómicas, porque está tamén acollido dentro da denominación de orixe vitivinícola de Monterrey, sino tamén, por suposto, turísticas e outro tipo de cuestións e potencialidades como a súa condición de concello con lindeiro internacional. La celebración gastronómica tendrá lugar el próximo 6 de agosto al lado de las piscinas municipales y de la Casa Consistorial. Allí se instalarán los diferentes stands con productos gastronómicos, artesanía y se llevarán a cabo actividades relacionadas con el mundo agrario. Habrá un concurso de cocina, una comida popular y una degustación gratuita de pimientos. Temos un Consello Regulador, unha ISP Pemento de Oimbra que está funcionando desde o ano 2014, pero que si é certo que nesta edición do ano 2017 é a primeira vez que se embolsan pementos coa pegatina ISP Pemento de Oimbra, é dicir, é a primeira vez que se comercializan pementos co sello de calidade, é dicir, isto demostra que a trazabilidade toda do pemento, desde a semente, desde os cuidados da súa semente ata o seu cultivo, a súa plantación e a súa recoleita son levados a cabo con parámetros de calidade.